Que tal, saudos? Os efectos do mal tempo deixanse notar na cidade. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. As intensas chuvias da fin de semana provocaron graves consecuencias na cidade. A principal a inundación rexistrada na rúa Pai Fernando Olmedo durante a madrugada do domingo. O goberno municipal estuda agora posibles solucións para evitar que se volvan producir asolagamentos nesa zona. Cal é a solución definitiva? Bueno, pois a solución definitiva nós nin a contemplamos porque sería cambiar de ubicación os edificios. Insisto, son edificios que están situados en riba do cauce dun río, polo tanto, son cuestións de partida. Que se poden paliar volvendo a revisar a tubaxe? Bueno, pois efectivamente é o que miraremos, estudiaremos e veremos, pero sí que é certo que cando se den as circunstancias que se deron neste punto, pleamar, chuvias intensas e a propia ubicación da zona, pois é probable que sigamos tendo os mesmos problemas. O asolagamento na rúa Pai Fernando Olmedo rexistrouse na madrugada do domingo entre as 5:30 e as 7. Todos os baixos situados no cruzamento das rúas Casimiro Gómez e a Seca quedaron inundados e incluso as intensas chuvias obrigaron a pechar a zona en algún momento. A tal lugar achegáronse os bombeiros, a policía local, así como responsables da empresa de xestión do ciclo da auga da cidade. Os maiores problemas rexistráronse en dous garaxes da rúa nos que se viron afectados 16 vehículos. Durante a madrugada do domingo foi preciso tamén pechar a avenida de Marín e formáronse bolsas de auga na Estrada Vella ao municipio veciño. Ademais, durante toda a noite houbo alerta vermella por risco de desbordamentos nos ríos Verdugo e Lérez. Bueno, outro dos puntos máis afectados polas chuvias da fin de semana foi o complexo deportivo de Campolongo. As instalacións quedaron onte completamente inundadas tras o desbordamento da arqueta situada fronte ao centro deportivo, un incidente que provocou gran malestar entre os usuarios. As fortes precipitacións rexistradas na madrugada do domingo provocaron graves consecuencias no complexo deportivo de Campolongo. Esta arqueta foi incapaz de asumir a gran cantidade de chuvia que caeu e terminou desbordando. Isto provocou que a auga entrase no centro e inundase todas as instalacións, un feito que obrigou a pechar o complexo deportivo durante a xornada de onte. Coincidiu algo que aquí en Campolongo pois é bastante problemático, que é a marea alta, o río cargado de auga, e ainda por riba un chaparrón a noite entre as 3 e as 5 da madrugada. Bueno, isto ás 5 ou 6 da madrugada non é capaz de evacuar toda a auga que viña caendo por a calle que está entre a iglesia e a instalación, e que ven a desaguar aquí a zona do parque. Cando as arquetas do parque, que agora mesmo están os operarios de Viacua un pouco revisando e limpando, xa non poden evacuar máis auga, desbordaron hacia a entrada da instalación. Nós aquí temos outra arqueta máis, pero está pensada para recoller agua daqui do porche de entrada. Os máis afectados foron os usuarios que se chegaron ata aquí e non puideron facer uso das instalacións. E aínda que os responsables do complexo deportivo avisaron a última hora da mañá do incidente, foron moitos os que se quixaron da falta de comunicación e, sobre todo, da tardanza. Bueno, tampouco o día estaba para invitar a moita xente. Realmente non foron moitos as persoas que se achegaron o domingo. Os días de máxima afluencia son de luns a venres. Entón, bueno, si ben é certo que sí, que a mellor a un grupo de 40 ou 50 usuarios sí que podemos haber afectado en un momento determinado. Non sei, a medida que fomos averiguando a causa e saneando e limpando, pues finalmente tomamos a decisión de non abrir e comunicar nas redes sociales que abríamos con normalidade o día seguinte, pero bueno, un pouco a media mañanza. A pesar desta incidencia, o complexo deportivo volveu a abrirse con total normalidade. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Concello de Pontevedra dá por paralizado sine die o proxecto da variante de Alba. Anunciouno esta mañá o edil César Mosquera, quen achacou este problema a unha falta de orzamento por parte da Xunta. Ademais, o nacionalista asegurou estar cabreado e irritado ante a falta de lealdade institucional.
Visto o panorama, pois a Xunta entendeu que eran demasiados cartos para invertir nesa variante de fondo, pois para invertir en Pontevedra. Esta é a análise que fai César Mosquera da conversa mantida entre o alcalde de Pontevedra e o presidente da Xunta de Galicia. O edil nacionalista está convencido de que o goberno autonómico aprazará sine die o proxecto da variante de Alba por falta de orzamento. Non se vai facer para o ano que ven, non se vai iniciar para o ano que ven, e non se vai probablemente iniciar nin tan siquiera o seguinte depende das eleccións, e o problema de fondo é que, digamos, facer algo aí, pois, co que está solicitando os veciños, está solicitando o Concello, non, adaptar ao territorio, facendo unha rotonda, non, ao nivel do territorio en vez de escalestre, facendo un paso peonil, o sea, que se poida andar dun lado para outro, non? Que son 10 minutos andando, non dá unha hora que hai que dar unha volta dunha hora, non polos camiños que hai actualmente, pois eso supón, pois así, facendo unha estimación suave, pois do orden de 11-12 millóns de euros. Malia que o Concello asegurase o pasado venres que xa estaba desbloqueado o proxecto, o certo é que esta mañá Mosquera volveu a crear incerteza sobre o futuro da variante. O edil nacionalista cree que non hai vontade por parte da Xunta de Galicia de inverter en Pontevedra, así como tampouco outras opcións viables. Teño o terreo ben analizado tamén, cos enxeñeiros e demais, e máis ou menos é por onde propuxemos nós ou esta que propuxe a Xunta. Moitas máis posibilidades, sin que leve casas e demais non hai. César Mosquera asegurou esta mañá estar cabreado e irritado ante a falta de lealdade institucional por parte da Xunta de Galicia. A Xunta non quere, porque lle parece que a obra se vai a un montante para atender as demandas veciñais e o que pide o Concello, se lle vai a unhas cantidades que non está disposta a meter. Aquí, e, por lo tanto, a partir de aí, pois empeza a mareala. O que non estamos profundamente, digamos, irritados ou o que sea, é, por non dicilo abertamente, que é como hai que facer as cousas entre administracións, non? A pesar destas acusacións, Mosquera pide que haxa un cambio de postura e asegura que o goberno municipal está aberto a colaborar. A Rúa Benito Carval convértese no escenario dun proxecto piloto coñecido como ritmo circadiano. Trátase dun sistema pioneiro que permite regular automáticamente o fluxo luminoso e a temperatura de cor segundo avanza o día. A iniciativa está marcada dentro da campaña Efecto PO2 do Concello e foi levada a cabo pola empresa Setga. O sistema Circadionic foi instalado no treito peonil comprendido entre Daniel de la Sota e Sagasta de modo experimental. O proxecto comezou co cambio das lámpadas existentes por módulos de tecnoloxía LED que aportan unha reducción de consumo eléctrico dun 80%. As luminarias acéndense ao redor das 7 da tarde cun nivel alto de fluxo e empregando unha temperatura neutra. A continuación, sobre as 9 da noite, o sistema Circadionic adapta a luz reducindo a intensidade e proporcionando unha luz máis cálida. Xa entrada a noite, a iluminación redúcese a niveis mínimos con seguridade e a temperatura é aínda máis cálida. O obxectivo deste proxecto é previr o impacto da luz artificial sobre os ciclos circadianos das persoas e preservar así o medio ambiente. E o Concello de Pontevedra saca a licitación a reordenación do tráfico na Avenida da Coruña. Nestas obras vaise invertir o sentido de circulación da rúa, pasando a ser, polo tanto, de subida. O prazo de execución deste proxecto é de 3 meses e conta cun orzamento de case 192.000 euros. É necesario reacondicionar as beirarrúas, cambiar os colectores de lado e, polo tanto, pequenas obras de reforma. Tamén se invirte o sentido de circulación no treito de Luis Otero, que é a rúa que bordea Pasarón, que vai a ser de saída cara á Avenida de Compostela, cara á rotonda da igrexa, e tamén o segundo treito da Rúa Santiña a partir de Valentín Paz Andrade, que vai a ser de sentido único de saída. O proxecto do campo de fútbol de Ponte Sampaio volve retrasarse. O Concello aprobou esta mañá en Xunta de Goberno unha nova prórroga a empresa adxudicataria. O prazo para rematar as obras amplíase agora ata principios de abril do ano que ven. Alegan polas condicións meteorolóxicas dos últimos días e das últimas semanas unha nova prórroga que chegaría até o 8 de abril do 2020. Polo tanto, se concede, parece razonable a concesión desta nova prórroga e é o que se aproba en Xunta de Goberno.
E o Concello aprobou tamén esta mañá en Xunta de Goberno unha ampliación da oferta de emprego público para o ano 2020. O Goberno Municipal ofrecerá 6 novas prazas de administrativo, 7 de auxiliar administrativo e unha de traballadora social. Tanto nas de administrativo como nas de auxiliar hai reservado unha praza para persoas con diversidade funcional. A esta nova convocatoria hai que engadir as 16 prazas convocadas en 2019 e que actualmente están en curso. 12 de policía, 2 de bombeiro, un de técnico de administración xeral e un de subalterno do Pazo da Cultura. En total, 30 prazas para asumir os retos deste novo mandato e continuar traballando dende do Concello contra a temporalidade. No Nadal aumentan cada ano as adopcións de animais, un feito que en moitas ocasións provoca un efecto rebote ao rematar estas datas festivas. Por iso, para concienciar a cidadanía con que os cans non son un xoguete, a protectora Os Palleiros decidiu suspender as adopcións dos cachorros durante este mes, unha decisión que se repite ano tras ano e que provoca sempre diversidade de opinións. Decembro é por excelencia un mes das adopcións. Nestas datas elen soen ser un dos agasallos máis demandados nas cartas a Papá Noel e aos Reis Magos. Sen embargo, o feito de tratar a estes animais como un mero xoguete provoca cada ano un aumento no número de abandonos ao rematar as festas de Nadal. Para evitalo, a protectora Os Palleiros decidiu suspender as adopcións dos cachorros. La gente cuando viene a adoptar obviamente no te va a decir, ay, es que se lo quiero regalar, ¿no? Obviamente esa información a lo mejor no te la comentan, pero sabes que cuando hay estas prisas en Navidad es el regalito. Y ya no deben ser nunca un regalo, pero es que aún por encima cuando son cosas que no son meditadas, pues al pasar el tiempo y darse cuenta de lo que acarrea tener un animal en tu familia, que es para toda la vida, y los problemas, entre comillas, que te puede dar, si no estás preparado y no lo tienes asumido, dentro de unos meses quieren traerlo de vuelta porque el perro muerde cosas, porque el perro hace pis, porque la niña le tiene miedo, y eso es lo que se quiere evitar, que siempre que se haga una adopción sea muy meditada. Os datos do número de abandonos mellora cada ano. Sen embargo, dende Os Palleiros creen que aínda falta moito para que a cidadanía deixe de tratar aos cans como un xoguete de usar e tirar. Ha habido menos adopciones que el año pasado, pero también es verdad que ha habido menos entradas. O sea, que se puede hablar, por lo menos en nuestro ámbito, de que está habiendo menos abandonos. Pero bueno, también ha habido un poco menos de adopciones. Pues el año pasado igual hubo 250 y este año andamos rondando las 200 adopciones, todo así muy aproximado, pero también el año pasado hubo bastantes más abandonos que este, o por lo menos más entradas aquí en la protectora. As adopcións dos cachorros suspéndense nestas datas, pero nesta protectora hai tamén moitos adultos que buscan unha familia. Intentamos que ese estigma de que un cachorro puede ser un regalito, eso desaparezca. Y entonces, bueno, nos parece la manera más adecuada, que los niños vengan a la protectora, que conozcan cómo se trabaja, el problema del abandono, que aprendan a cuidarlo, que aprendan la responsabilidad que le va a acarrear tenerlo. Y cuando eso es así, eso es maravilloso, ahí ya se adopta y todo va genial. Actualmente esta protectora ten ao seu cargo uns 130 cans, cachorros e adultos que buscan un fogar no que se poidan quedar de maneira indefinida. Pois así poñemos o punto final ao Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Adeus.